Tutu ten diante un auténtico muro, pero consegue tirar... Por un pelo. Super rebate! Estamos vivindo a maxia do baloncesto. Rafa avanza imparable, salta e... ¡Dentro! Foi un mate fabuloso! Hola, Nina. Agora non podemos xogar contigo. Estamos xogando un partido de baloncesto. Nina baloteto. E non serás un pouco pequena para xogar ao baloncesto? Nina, o baloncesto é un deporte para nenos altos como a nós. Pero se a pelota é case tan grande como a ti. A non ser que queiras facer de pelota. Nina petota. Ah, que queres facer de pelota. 8-6. Sacaba eu. Hop, dentro. Imos 30-29 para ti. Se meto esta, gaño. Se fallo, gañas ti. Veña, dalle. E o equipo fabuloso gaña o partido. Rafa. Rafa. Hola, rapaces. A miña amiga di que non a deixa de xogar. Vaya, Nina. Sei que fuches por reforzos. Sí, Nina baloncesto. Queremos xogar contra vos. 1-2 contra 2. Vale, fagamos unha cousa. Eu vou con Linda. E Rafa, que é un pouquiño mellor, vai con Nina. Que vos parece? Creo que non o pillastes. Nina e máis eu imos xuntas contra vos los dous. Pois entón teremos que marchar. Como non vos atrevedes? Ai, ches, Tutu. Que non nos atrevemos. Vale, xogámosvos un partido, pero logo non vos queixedes de que vos demos unha malleira. Xa, a ver quen gaña a quen. O partido durará 10 minutos e a miña tableta fará de marcador. Para contar os vosos 0 puntos. Estades moi subidiños, Que vos parece se xogamos algo? Vale, se gañamos nós, quedamos coa túa tableta un día inteiro. E comemos as vosas sobremesas. Vos podedes pedir o que queirades. Total, non ides meter nin a primeira. Aceptamos. E se gañamos nós, limpadelo meu curral e a casa de Nina. E botadazos. Sí, comemos as vosas sobremesas durante unha semana. As dun mes tamén. Que? Empezamos. Vale, sacades vos. Biches, Tutu. Enriba dannos vantaxe. Pois veña, rápido, que xa teño ganas dun par de lambonadas de merenda. Vai. Vai, Rafa. Espero que o marcador da túa tableta teña moitos números, porque imos meter unhas cantas. Isto non fixo máis que empezar. Vamos, Nina. Vai! Vai! E agora que? Seguides pensando que nos ides gañar? Va, a sorte do principiante. Vai, Tutu. Antes pilláchesme desprevido, pero non ves que és moi baixiña. Madrina. Sí! Pareceme que se vos vai a tragoar a sobremesa. Iso é, Nina. Sí, toma esa. Moi boa, Rafa. Estamos vos dando guerra, Bo, deixamos vos que xoguedes un pouco para que non vos aburrades. Vai! Ben, Tutu! Despídete da tableta.
Creo que Nina leva 2 semanas en limpar o seu cuarto. Ei, que aínda non gañastes. Temos tempo dabondo para meter a última canastra. Xa. De verdade credes que hai de ser capaces de marcar en 15 segundos? Por suposto, aprende dos mestres. Pasa, Tutu. Vai! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡E dentro! Nina Petota. Sí. Nina Petota. Nina Petota. Campeoas, campeoas. Oe, oe, oe. Pasóuseme comentarvos que onte as ovellas fixeramos unha festa e está un pouquiño máis sucio do normal. Un pouco